A Xunta decidiu activar o nivel 2 de alerta para facerlle fronte á chegada de peles ás costas galegas, o que permitirá que o Estado colabore nas tarefas de retirada. Alfonso Rueda apunta que se esta situación acontecese nunha comunidade como Cataluña, o Goberno Central non estaría a pedir estes requisitos, pero certo é que Asturias, gobernada polo PSOE, tamén se sitúa dende hoxe nese mesmo nivel, tan só 2 días despois de que as primeiras bolas comezasen a chegar ás súas costas. Ao mesmo tempo, o presidente galego demandou ao Estado que limpe o mar antes de que os peles cheguen ao litoral. Por outra banda, a Xunta insiste en que os peles que están chegando ás praias galegas non son tóxicos, unha teoría que se contradí co que sospeita a Fiscalía de Medio Ambiente. Nun decreto emitido nas últimas horas, o fiscal ve indicios de toxicidade nestas bolas de plástico, salientando que non son biodegradables e que non poden eliminarse de forma natural. O fiscal sinala que estes materiais contribúen á contaminación por microplásticos, o que constitúe, engade, un obxectivo para a Unión Europea. Pídelle á Fiscalía Xeral do Estado luz verde de investigación por concurrir nunha especial trascendencia dos feitos. Segundo os expertos, parte dos peles que están chegando ás nosas rías conteñen un 30% de aditivos potencialmente tóxicos para os humanos, mesmo a hora de retiralos das praias, polo que recomendan empregar luvas e máscaras para a súa eliminación. Entre tanto, os peles seguen chegando á costa, tendo xa constancia da súa presencia en toda a cornixa cantábrica e mesmo en territorio francés. O barco responsable do vertido perdeu 5 contedores, un deles con máis de 25 toneladas destas bolas, repartidos nun milleiro de sacos de 25 kilos cada un, como este que chegaba nas últimas horas á Illa da Arousa. Nos outros 4 colectores perdidos transportaban neumáticos, barras de aluminio e rolos de papel film.